Antes de comezar o seminario en sí, non, e de darlle a palabra a Alba, quería comentarvos que, bueno, que o Seminario Xénero e Política é un espacio que creamos dende o Grupo Armela. Armela é un grupo de investigación da USC, é un grupo interdisciplinar onde estamos investigadoras de Dereito. De feito, a nosa IP, Alba Nogueira, catedrática de Dereito Administrativo e da Facultade de Dereito, e investigadoras de ciencia política. É un grupo que estamos pois especializadas na investigación, sobre todo o que ten que ver con os dereitos sociais, a igualdade e o estado de benestar. Dende fai xa, pois non sei, máis de 2 anos e medio aproximadamente, decidimos crear este seminario. Tivemos, ademais, a gran sorte de que o puidemos inaugurar cunha das máis grandes, non? Con Marcela Lagarde, que xusto coincidía, pois, foi en novembro de 2018, que estaba pola cidade convidada polo Concello de Santiago de Compostela e bueno, aproveitando sinerxias, pois tamén a poidemos ter aquí no seminario e inaugurar este espacio. A partir de aí, no ano 2019 e en 2020 ata marzo de 2020, non, que empezou a situación do COVID-19, pois fomos facendo outras sesións de carácter presencial aquí na Facultade de Ciencias Políticas e, bueno, convidando sempre a investigadoras pois que están especializadas en esta temática, en xénero e política, e que nos viñeron a presentar de alguna maneira pois algún dos traballos das investigacións que estaban levando a cabo. O obxectivo fundamental que temos ao crear este espacio, non, dende Armela, pois é xerar un espacio de debate, de pensamento e tamén de divulgación, non, de todo o que son os traballos e investigacións relacionadas coa ciencia política e o xénero, non? Todos os traballos que dende a ciencia política están abordando diferentes aspectos das desigualdades de xénero. A partir de marzo de 2020, como moitas outras actividades, o seminario veuse interrompido e agora, bueno, pois queremos volver a retomalo e nesta ocasión, debido á situación sanitaria que ainda temos, decidimos facelo online e temos programadas 3 sesións, non, para este primeiro trimestre, pois de forma online. A sesión de hoxe, como xa sabedes, pois é a cargo de Alba Alonso, que é profesora e investigadora da Facultade de Ciencias Políticas da USC e que tamén é integrante pois do grupo Armela. Alba é doutora en Ciencias Políticas e ten, bueno, pois un currículum de investigación impresionante, diría eu. Conta cunha amplia traxectoria de participación en equipos de investigacións internacionais e redes internacionais e ten, bueno, pois publicado os seus traballos en revistas e editoriais de referencia tanto na disciplina de ciencia política como en todas as revistas vinculadas a estudos feministas. Ela, dentro do que sería pois esa especialización, non, no ámbito de xénero e política, traballa fundamentalmente pois analizando as políticas de xénero, o movemento feminista e últimamente, nos últimos meses, non, está traballando moito sobre as características da dereita radical e o seu impacto na igualdade de xénero. E iso vai ser precisamente o que nos vai a falar hoxe, non? Da análise un pouco do que sería a dereita radical dende unha perspectiva de xénero. O título da súa intervención leva por título Malos tempos para o feminismo é a pregunta, non? Dereita radical e igualdade de xéneros. En canto á dinámica que vamos a seguir, a idea que temos é que Alba faiga unha intervención de 25 ou 30 minutos e que despois poidamos xerar un debate, non? No que poidades tamén formularlle as preguntas que queirades. O sea que tes a palabra, Alba, e ante todo moitas gracias. Bueno, boa tarde, gracias Natalia pola presentación. Bueno, é un placer para min estar aquí como membro do Grupo Armela e recuperar a actividade deste seminario que iniciamos con tanta ilusión que un pouco a pandemia nos fixo facer un parón, pero bueno, este cuatrimestre volvemos con moita forza e, bueno, primeiro que vamos a plantexar
e por iso en modo de pregunta, non? Na miña intervención, eses son malos tempos para o feminismo, vale? Debido ao auxe, non? Da dereita radical en moitos países europeos. Vou a pasar a compartir un PowerPoint, porque, bueno, vou a utilizar, vais a ver, fotografías, así como unha forma de... Ai, a ver se son capaz de compartir completo. Como unha forma de, bueno, ilustrar algúns dos argumentos. Vou a facer un repaso un pouco xeral sobre a literatura sobre dereita radical e igualdade de xénero, sobre todo no contexto europeo, coa lógica de abordar esta pregunta, non? Se son malos tempos para o feminismo, polo contrario, pois podemos ter certo optimismo, non? Respecto da capacidade do movimento e das ideas feministas para consolidarse e avanzar. Veredes que o vou a facer de unha perspectiva bastante politolóxica, entón desculpas para as persoas que se san de outros ámbitos de coñecemento e mellor as algunhas cousas que sonen un pouco raras. Tamén nesa parte pois o debate e a reflexión despois da intervención servirá pois para poder aclarar e ampliar o que sexa necesario. Abordarei na reflexión, como decía antes, a dereita radical no contexto europeo en sentido amplo, pero, por suposto, logo aterraremos algunhas das reflexións no contexto español, que é o que máis analicei eu personalmente, tamén con outras investigadoras como Julia Espinosa. O caso de España é interesante e ilustrativo pola coincidencia un pouco no tempo destas dúas fotografías. Por unha parte, o ciclo de movilización do movemento feminista claramente inicia e colle moita forza a partir do ano 2013, esencialmente polas movilizacións que tiveron lugar en torno á denominada Lei Gallardón, aquel anteproxecto de lei para restringir o acceso ao aborto no contexto español, que foi un catalizador para coser o movemento, sobre todo interxeneracionalmente, vamos a decir, e que mobilizou a moitas mulleres xóvenes. Ese foi como o primeiro punto de partida, e de aí moitas movilizacións máis e, por suposto, as que se ven na fotografía de arriba, as grandes, masivas folgas feministas que precisamente culminaron no ano 2018, coa primeira gran movilización. Alba, perdón, non se está pasando as diapos. Ah, non? Vale, perfecto. Pois gracias. Eso que iba a decir eu, non se están pasando, non, agora. Vale, boa. Non se ve pantalla completa tampouco, Alba. Non, ahora porque o pechei, pero o que vou a facer é cambiar a forma en que comparto, porque a veces me pasan nas clases tamén, se conxela o PowerPoint. Vou a compartir a través de pantalla. Agora o vedes? Sí, perfecto. Vale, pois estaba aquí nestas dúas fotos, entón non me seguirías o que estaba argumentando. Estaba un pouco situando a conexión na evolución temporal destas dúas fotografías, o ciclo de movilización do movimento feminista e veremos agora a irrupción de Vox. Decía como que o punto álxido da movilización foi ese ano 2018, coa primeira gran folga do movimento. A irrupción da dereita radical en España ten un timing, un tempo bastante coincidente. É o ano 2013 cando se crea Vox, precisamente, cando o movimento feminista comeza a despertar, se crea o partido como unha escisión casi do PP na súa dereita. É precisamente no ano 2017 cando comeza a evolución cara a homologarse cos partidos de dereita radical europeos e con esa lógica de deixar de ser un partido marginal e disputar o espacio político da dereita aos partidos tradicionais, PP e Ciudadanos. E no 2018, no mesmo momento en que víamos esta fotografía en Madrid, Vox irrumpe nas institucións, no contexto español. Co cal, digamos que vidas paralelas que fan aínda máis pertinente a pregunta de si o auxe da dereita radical pode ser un elemento que limite o impacto político do feminismo e do movimento feminista.
Agora se ve o avance ben das diapas? Sí. Vale, perfecto. E antes de comenzar un pouco a ver este tipo de partidos na perspectiva de xénero, quería plantexar a definición, ¿no?, dos mesmos, como os diferenciamos, digamos, da dereita tradicional, e aquí me teño que ir a definición que se proporciona dende a ciencia política, ¿no?, que identifica que os elementos que nos permiten construir unha familia de partidos de dereita radical teñen que ver con algunhas dimensións ideolóxicas básicas, ¿no? A primeira, o nativismo, que é unha especie de mestura entre nacionalismo e xenofobia, ¿no?, pola cal se construe as persoas non autóctonas como unha ameaza para as sociedades occidentais. O autoritarismo, aquí entendido non tanto como un ataque frontal aos sistemas democráticos ou unha, digamos, vontade de impoñer un sistema autoritario, sino máis ben a aposta por promover a volta a unha orde tradicional perdida, vale? Que en moitos casos se articula en torno, por exemplo, a familia, a patria e este tipo de conceptos que permiten falar desa orde que está sendo cuestionada. E, finalmente, o populismo, un concepto que seguramente escoitaredes moitísimo en prensa, pero que aquí entenderíamos como a xeración, ¿no?, discursiva de un conflicto entre unha élite, un establishment corrupto e un pobo, unha comunidade política, ¿no?, que non está sendo axeitadamente representada. Estos tres elementos son os que permiten un pouco diferenciar a estes partidos da dereita tradicional, ¿no? Aterrando xa no que nos interesa, a analizalos dende a perspectiva de xénero. A maior parte dos análises na ciencia política mainstream, ¿no?, na máis coñecida, adoitan limitarse basicamente a incorporar a variable sexo, ¿no?, e a visibilizar que son partidos masculinizados. Masculinizados principalmente en termos dos votantes, ¿no?, que predominan os homes, pero tamén dos líderes, dos militantes. Por iso me gusta utilizar esta foto de, que simboliza tanto a virilidade, ¿no?, e que Santiago Abascal adoita reproducir sempre este tipo de imaxes, porque un pouco exemplifica esa perspectiva. Son partidos de homes que sí teñen unha visión bastante conservadora dos roles de xénero, pero se quedan un pouco aí, non profundizan máis en intentar explorar como a perspectiva de xénero nos pode axudar a ir moito máis alá de ver que son partidos masculinizados, simplemente. Vou explorar algúns aspectos que se adoitan a analizar cando se incorpora esta mirada máis complexa na que non só temos en conta a variable sexo, que se xan máis ou menos masculinizados, sino outros elementos que van moito máis alá. E un primeiro factor que podemos analizar é o que ten que ver coa ideoloxía, indo máis alá da lógica de que son conservadores e que son antifeministas. Cando profundizamos en como se construen eses pilares ideolóxicos que describín antes, é moi interesante poder identificar como utilizan as ideas sobre o xénero e sobre a igualdade entre homes e mulleres para encher estas diferentes dimensións. E poño algúns exemplos para que se entenda. Na dimensión populista, por exemplo, moi común neste tipo de partidos de usar o feminismo como un proxecto do establishment, das élites políticas, que vai completamente en contra do sentido común da cidadanía normal, da xente do común. Tamén como un proxecto político que ataca a orde tradicional, a forma na que sempre foron as cousas e, en particular, unha institución central para estes partidos como é a familia heteronormativa. E, finalmente, casi o creo máis interesante, no que máis vou incidir, a utilización que fan das ideas sobre o xénero para construir as desigualdades entre homes e mulleres como un fenómeno que non pertence ás sociedades occidentais na que estes países, este tipo de partidos están. Aquí, un concepto clave que recolle moi ben esta idea de decir nas sociedades occidentais non hai desigualdades, se as hai son importadas,
é o femonacionalismo. A utilización dos dereitos das mulleres para construir ese outro non autóctono, non nativo, que constitúe esa ameaza, ¿no?, ás sociedades nativas dos diferentes países. Claramente con un énfase moi particular ás persoas procedentes de países onde predomina a religión musulmana, ¿no? Esta lógica do Islam e a islamización como unha ameaza para Occidente. Esta imaxe que vedes aí de Alternativa por Alemania é moi ilustrativa desta lógica. Se vedes a traducción, burcas, nós preferimos bikinis, vale? O debuxo, a presentación das mulleres occidentais como mulleres libres, ¿no?, que poden vestirse como queiran e facer o que lles pareza, e a desigualdade, a discriminación, a ameaza incluso en termos de violencia como un elemento que provén de fora, vale? Do non autóctono, das persoas non nativas. Este é un tipo de discurso que se repite en moitísimos países no contexto europeo a través deste tipo de partidos, ¿no?, da construción do outro a través da utilización, da instrumentalización dos dereitos das mulleres. En conexión con isto, entendendo que as sociedades occidentais son igualitarias e que se hai desigualdade é importada, non é autóctona, un fío común, ¿no?, que se ve en estes tipos de partidos, sobre todo no contexto europeo, esta idea de que as políticas de igualdade son innecesarias, ¿no?, precisamente porque a igualdade formal está garantida e en moitos países dende hai moitas décadas todas as políticas de xénero que se teñen desenvolvido dende os anos 70, cuotas, transversalidade, todo tipo de accións positivas, son innecesarias, absolutamente, digamos, un elemento que non é apropiado, ¿no?, para o contexto europeo. De feito, dirixen atención precisamente con esa lógica de a desigualdade provén de outros espacios, de outras esferas, cara os tipos de violencia que sofren as mulleres inmigrantes, ¿no? Ou, por exemplo, a utilización do burka concebida como violencia, a mutilación xenital, os matrimonios forzosos, o énfase está aí, ¿no?, e non nas actuacións que teñen que ver coa promoción da igualdade en sentido amplio. Este tipo de medidas, transversalidade, educación sexual, estudos de xénero, son entendidas como unha imposición, vale, desas élites, ¿no?, das que o feminismo forma parte e que se están impoñendo á sociedade de forma totalitaria, como un adoctrinamento, etc. En moitas ocasións, aínda que son actores diferentes, que un non mesturaría, este tipo de partidos actúan en alianza con organizacións da sociedade civil, con organizacións religiosas, naqueles puntos onde poden compartir intereses ou temáticas, ¿no?, que comparten. Por exemplo, todo o que ten que ver con dereitos sexuais e reproductivos, con dereitos LGTBI. Aí podemos atopar espacios de conexión onde poden actuar como un contramovemento, ¿no?, poñéndose ao movimento feminista, por exemplo. Pero eu os diferenciaría pola precisamente instrumentalización que os partidos de dereita radical fan da igualdade de xénero, por eses matices que incorporan e como a utilizan con outros obxectivos políticos. Eu aí poría un matiz ou unha diferenciación. Outro elemento moi importante para analizar e que veremos tamén no caso español ten que ver coa súa capacidade de contaxiar os restantes partidos, ¿no? Vimos a ideoloxía e a súa posición sobre a promoción da igualdade, pero un elemento cada vez máis interesante é preguntarse sobre a súa capacidade de contaxiar, ¿no?, e de ter influencia nos outros partidos. A min particularmente gústame este posicionamento de Cass Mudge, ¿no?, que entende que o maior perigo, ¿no?, para as democracias e os dereitos das mulleres, engadiría, non son os partidos de dereita radical en sí mesmos, senón as súas políticas. E me explico. A veces hai un excesivo énfase, ¿no?, na súa potencial éxito electoral, en si poden conseguir digamos, volverse hexemónicos no lado da dereita política,
e non se ten suficiente en conta que a veces as súas maiores victorias non son ser o partido máis votado ou chegar ao goberno, senón a capacidade que teñen de influir na dereita tradicional, en cambiar os temas dos que se falan, as posicións políticas que se teñen en cada un deles e, por último, por suposto, as decisións, as políticas públicas. Estes partidos teñen amosado unha capacidade moi importante de marcarlle a senda, as posicións e as decisións á dereita tradicional. Eu creo que o énfase debe estar máis aí que na preocupación de se teñen un maior ou menor porcentaxe de votos. No que se refire ás políticas de igualdade, que non está excesivamente analizado, porque normalmente o interés está en outros temas que se consideran máis asociados con estes partidos, como as políticas de migración, pero xa hai algunhas análises interesantes. Vemos que, evidentemente, cando están no goberno, como é o caso de Polonia ou Hungría, os exemplos que temos en Europa do Leste, que hai xa análises moi interesantes, evidentemente o nivel de desmantelamento das políticas de igualdade é enorme e o nivel de hostigamento ao movimento feminista é enorme, con persecución incluso de tipo judicial, policial, etc. Un hostigamiento evidente a este tipo de actores. Pero, como decía antes, igualmente interesante é explorar o seu rol cando non están no goberno, pero sí teñen capacidade de incidir. Por exemplo, cando son apoio parlamentario de partidos de dereita tradicional. E aí xa, coas poucas análisis que hai, comezamos a ver que teñen incidencia. Entón, non é necesario que cheguen ao goberno para que se sean capaces de desmantelar medidas de igualdade. E un último punto, que está aínda menos analizado que o impacto nas políticas, pero que eu creo que é interesante porque indirectamente afecta as mesmas, é o impacto nas institucións, en como afectan ao funcionamento das mesmas. E aquí hai algún estudo interesante, un para o caso de algúns landers alemáns, este que ves aí citado de Schulz, e outro do Parlamento Europeo, de Johanna Cantola e Manuela Lombardo, donde se ve como son capaces de convertir a igualdade de xénero en un asunto moi problemático, moi polémico, e iso acaba derivando en que outros actores políticos, digamos, dubiden, antes de achegar unha nova proposta ou abrir un debate sobre esa temática, o pensen dúas veces, precisamente pola capacidade que teñen de convertir os debates sobre estes temas en polémicos, en algo que xera moito ruido e moita controversia. Isto, a longo prazo, como digo, e de forma indirecta, pode ter efectos importantes. Ainda non está moi estudiado, pero creo que é un aspecto a ter en conta e que seguramente no contexto español sería interesante explorar. Bueno, e para non alongarme moito, me chego xa ao caso de Vox. Unha pregunta que se está facendo en termos xerais e que eu vou trasladar ao caso de igualdade de xénero, ese Vox é homologable a estes partidos de dereita radical que vemos en moitos países europeos. Parece que as análises comparadas xa os incorporan como un partido de dereita radical consolidado, que non hai dúbida que comparte gran parte das características, e eu diría que no respectivo a igualdade de xénero, e como vou un pouco a explicar agora, é, dende logo, moi pouco orixinal. Vamos a ver que reproduce exactamente as mesmas lógicas que se poden observar en outros países. Respecto á ideoloxía, o que víamos antes de como as ideas sobre o xénero axudan a coser, a encher esas dimensións nativista, autoritarista e populista, Vox aquí, como decía antes, é moi pouquiño orixinal, no que respecta a esa visión populista do conflito político. Claramente sitúa o feminismo como parte desa dictadura progre e entende que todos os partidos, incluídos os da dereita tradicional, PP e Ciudadanos, claudicaron a ese feminismo do establishment e que o mesmo é contrario a que moitas veces etiquetan como a España viva e as mulleres a España viva, as mulleres españolas que na súa maioría, segundo o seu discurso, non son feministas e se lles impón esa visión contraria ao sentido común e á forma de ser do pobo español.
A dimensión nativista cada vez máis está moi presente no discurso de Vox e cada vez máis as ideas sobre o xénero e a igualdade son un ingrediente fundamental. Na última campaña, a foto que vedes aí pertence á campaña catalana, claramente estivo moi articulada en torno á idea da islamización, a islamización de Cataluña, a islamización de España, e un dos argumentos que se utiliza para falar da ameaza que representa, esa invasión, esas avalanchas de persoas inmigrantes de países islámicos son as mulleres, o perigo que representa para elas, porque non poden ir seguras pola rúa, porque se cuestionan os dereitos consolidados das mulleres no contexto español, o cal eu creo que a tendencia é incluso a ir reforzando cada vez máis a conexión entre os dereitos das mulleres e ese discurso nativista. E, finalmente, no que ten que ver con esa perspectiva, esa visión da orde tradicional como elemento a protexer, claramente a familia e a patria son dous elementos constantes no discurso de Vox, e tamén a visión punitivista, como todos os problemas sociales teñen que ser abordados desde a lógica da lei, a orde e o castigo, e tamén, por exemplo, a violencia contra as mulleres, con esa perspectiva de que a resposta é, por exemplo, a cadena perpetua e non outro tipo de enfoques. No que se refire ás políticas de igualdade, que quizáis é o máis evidente da súa posición, por ter sido un partido que xa dende os inicios, dende o ano 2018, cando apareceu, digamos, na esfera mediática española, puso foco moi claramente nas políticas de violencia de xénero, por exemplo, como obxectivo prioritario, articula cada vez máis un discurso con esa lógica de as políticas de igualdade foron demasiado lonxe. Gústame especialmente esta cita que vedes aquí do manifesto precisamente da folga feminista do 19. Aquí estamos las mujeres de la España viva para rendir homenaje a las mujeres que con su esfuerzo consiguieron avances para todas nosotras. Hoy estamos aquí bajo la atenta mirada de Concepción Arenal, que luchó por nuestro voto, por la educación, por nuestra autonomía económica. 200 años más tarde, en España, la mujer tiene todos los derechos reconocidos en la Constitución española y somos iguales hombres y mujeres ante la ley. No hables en mi nombre porque soy mujer y yo no soy víctima por el hecho de nacer mujer. Soy mujer y el Estado no me tiene que proteger, ni dar, ni quitar. Claramente, con esta reivindicación das feministas da primeira ola, podemos decir, españolas, sitúa o argumento na mesma lógica que vimos antes para o contexto europeo. A igualdade formal no contexto español está garantida dende a aprobación da Constitución, por exemplo, non hai discriminación directa na normativa, co cal todo o desenvolvemento de políticas de igualdade posterior é completamente innecesario, incluso é pernicioso porque discrimina aos homes e dá unha visión paternalista da necesidade de protexer as mulleres. Esta visión das políticas de igualdade gaña importancia se a contextualizamos no análise da súa influencia, como partido político con cada vez maior presencia nas institucións e con capacidade de determinar o campo de acción da dereita tradicional, que eu creo que reflexa moi ben estas fotografías no caso do goberno de Andalucía. Dende o inicio, ese é o meu argumento, Vox utilizou a igualdade de xénero como elemento para diferenciarse da dereita tradicional, para construíla como ese establishment que se vendeu ao feminismo hexemónico. Por iso, creo que a igualdade de xénero, a violencia de xénero, foi dende o inicio un tema central, porque sabían que aí o consenso era bastante amplio, era unha abordaxe bastante incuestionada até ese momento. Entón, utilizaron ese tema para diferenciarse, para marcar o seu propio espacio e, posteriormente, cando conseguiron presencia nas institucións, o utilizaron como ferramenta para intentar influir. Ata o momento
veremos se cambia neste novo ciclo electoral, pero ata o momento a estrategia principal de Vox non foi tanto incorporarse a un goberno, sino influir, determinar as políticas públicas dos gobernos de dereita que precisaron do apoio parlamentario. E a igualdade de xénero foi un ingrediente de novo aí central en todas as acordos interpartidistas que se tiveron firmado co PP por unha parte e con PP Ciudadanos por outra, están medidas que teñen que ver coa igualdade. E o ven simplificar co caso andaluz, que é o que tiven a oportunidade de analizar xunto con Julia Espinosa, unha compañeira da Universidade de Cádiz, donde pudemos analizar precisamente o contido desos diferentes acordos e un pouco como Vox está sendo capaz de marcar a toma de decisións dese partido, deste goberno, perdón, composto por Ciudadanos e Partido Popular. Claramente a súa intención ten sido reorientar as políticas de igualdade cara ás políticas de familia e natalidade, un clásico tamén dos partidos de dereita radical, e, bueno, eso se viu transformado na creación dunha consejería específica sobre política de familia. Neses acordos, o desenvolvemento de políticas de violencia intrafamiliar, xa non de xénero, foi outro elemento central, requerimento básico de Vox para asinar os primeiros acordos presupuestarios. Aí vedes o teléfono de información sobre violencia intrafamiliar, que xa é un feito, é unha realidade no contexto andaluz. Tamén a transversalidade de xénero, outro clásico dos partidos de dereita radical, ten sido un obxectivo, eliminar as referencias á transversalidade, por exemplo, na elaboración dos presupostos, cuestionar os informes de impacto de xénero, as diferentes ferramentas que dan desenvolvemento. E outro clásico tamén, a xeración dun contexto hostil para as organizacións de mulleres. Outra dos requerimentos neses acordos interpartidistas foi revisar todo o que ten que ver co financiamento das organizacións da sociedade civil e un dos obxectivos claros e evidentes era diminuir o financiamento ás organizacións de mulleres e iso xa nas últimas convocatorias se transformou en realidade e xa hai organizacións que non teñen acceso a financiamento público. Entón, no caso español tamén amosan esa capacidade de chantaxe, de incidir, de cambiar o curso da toma de decisións e en temas clave como a violencia de xénero, que estaban tan consolidados, consiguen torcerlle o brazo a dereita tradicional, por decirlo de alguna forma. Bueno, finalizo xa, que non sei canto tempo levo falando, moitísimo probablemente. Volvendo á pregunta inicial, entón, malos tempos para o feminismo. Teño uns argumentos pesimistas, pero algúns optimistas, que eu creo que dan un balance, un equilibrio. Pesimistas, a capacidade demostrada que teñen de influir particularmente na dereita tradicional. Como decía antes, o problema non é tanto o partido de dereita radical e a súa acceso ao poder como a capacidade que teñen de contaxiar aos outros partidos. Outro elemento a ter en conta é a importancia que lle están dando a igualdade de xénero. Non é un elemento secundario, no caso de Vox é evidente. É un arma fundamental que teñen para diferenciarse da dereita tradicional e tamén para amosar canta capacidade de influencia teñen na mesma. Co cal son, digamos, unha ameaza plausible para tanto os elementos a conseguidos polo movimento feminista como polo que nos quede por conseguir. Pero para non acabar cunha nota tan pesimista, tamén decir que si focalizan na igualdade tanta enerxía e se poden presentar o feminismo como un elemento que pertence a ese establishment contra o que van, é pola capacidade que tivo o movimento de volverse quasi hexemónico, vamos a decir, a capacidade que tivo de consolidar certas ideas, certas políticas públicas e como iso ten, digamos, bastante solidez. Si eles se poden presentar como contrahexemónicos é porque o feminismo ten un peso moi relevante en moitos países e en particular en España. E tamén o movimento está amosando capacidade
regenerarse, ¿no? E de manter o ciclo de movilización vivo a pesar das dificultades que, bueno, que impón, por exemplo, pues, o contexto de pandemia. Pero, bueno, gustaríame no debate poder discutir estas conclusións e saber se estades de acordo, se as compartides ou non. Así que con isto, pues, deixo de compartir pantalla e pecho a intervención, que creo que me pasei bastante de tempo. Tiña o micro desactivado. Gracias, estaba che dicindo que non te pasaches, que estuveches en torno a media hora. Vale, como veo que son 42. E non sei se están nos falando tamén, alguén está preguntando a mellor polo chat. Fantástica, dicen aquí, fantástica intervención, dice Ariadna. Pois eso, entonces agora, se vos parece, abrimos o turno de debate e a idea que tiñamos, non? Pois eso, poder agora eran 15-20 minutos e podemos facelo en varias rondas, non? Si a ver que turnos de palabra pedides, pero podíamos, non sei, primeiro 3 preguntas, se hai persoas que queiran preguntar e que Alba conteste e despois seguimos. Alguén quere facer algunha pregunta? Ou se queredes opinar, por favor. Bueno, claro. Se non queres preguntar, pero queredes opinar tamén. Eu tiña unha pregunta. Vale, que eu teño unha pequena pregunta. Quen está falando? Ariadna? No, Marta. Marta. Vale, que me está falando tamén polo chat. Apuntamos, Marta, apuntamos. A pregunta, sí, formulo. Sí, sí. Vale, bueno, antes da pregunta, por suposto, eu tamén quero dar os parabéns a Alba por esta magnífica exposición e tan clara e tan interesante e tan pertinente, non? No momento en que estamos a vivir e no momento en que, bueno, pois efectivamente a reflexión sempre pivota sobre os partidos de dereita radical ou de dereita radical populista, como nacen, tipoloxías, bla, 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 pero creo que resulta moi orixinal e interesante este foco tamén no análise de contido dende a perspectiva do discurso que foron construindo e que siguen construindo en torno a, bueno, pois as políticas de igualdade, ao feminismo, eses elementos que situabas, non? Do nativismo, populismo e autoritarismo. A ver, eu escoitándote e pensando un pouco no contexto galego noso, non? Claro, había unha parte aquí do final de Vox onde ti sitúas claramente esa estrategia, claro, bueno, de retroceso e de aposta por as políticas de familia, por a violencia intrafamiliar, por a suspensión da transversalidade. Eu póñome no contexto galego e sei que tanto ti como Natalia no seu día tamén estudastes o cambio de contido das políticas públicas do Partido Popular, donde son pioneiros, aínda que a día de hoxe discursivamente teñamos este Feijóo institucional que sempre se coloca a capa feminista cando procede, non? Pois na entrega de premios, en Meirás para que teña outro sentido, bla, bla, bla. O certo é que vos, volas dúas, sobre todo, máis que ninguén, estudastes que o contido das políticas de xénero do Partido Popular en Galicia foron pioneiras nunha liña que en este momento é moi coincidente co que decías ti de Vox, non? Entón, a min chamame a atención que, aínda que me parece interesante establecer esa fenda, non? Dese contradiscurso sobre, supostamente, a hexemonía feminista, como é posible que teña cabida, independentemente de que non exista un Vox agora mesmo no sistema galego, no sistema de partidos de competición? Como é posible, entonces, que o Partido Popular en Galicia tivese xa anos atrás estas produciones de políticas públicas tan regresivas para as mulleres, non? E que, ademais, bueno, pois non haxa unha percepción pública das mesmas, porque con 4 actos institucionais, o día 8 de marzo e o 25 de novembro, pois parece que están no mainstream dos partidos que defenden claramente a igualdade de xénero, non? Un pouco esa pregunta e non quero ocupar o sitio e reiterar un pouco felicitación tamén ao grupo e a aposta por o seminario e, por suposto, Alba, a ti, nada máis. Un saudiño para todas. Moitas gracias, Marta. Alba, vai
a formular agora unha pregunta a Ariana e despois leoche outra que nos fan polo chat, Mónica. Pareceche ou prefieres contestar a Marta e ir unha a unha? Facemos así mellor, non? Como faláramos. Vale, pois Ariana, tes ti agora a palabra. Vale, pois moitas grazas. Primeiro, noraboa, Alba, pola poñencia, fantástica. Nada, eu quería, a miña pregunta era bastante simple. Casado fixo unha declaración fai, non recordo canto, que dixera algo así como que tiña que recuperar o centro, ampliar o centro para que coupesen aí os dous ou algo así. Entón, eu quería preguntarche, como dixeses que o tema do issue do xénero era o que diferenciaba a esta dereita radical ou esta dereita da dereita tradicional, se crees que no sucesivo esta dereita tradicional se vai a chegar ao feminismo máis ou quizáis máis a esas políticas máis de igualdade, ou se van a intentar xogar un pouco con Vox, como están facendo en certos aspectos ata de agora, alonxándose do mesmo. Nada máis, noraboa outra vez. Moitas gracias, Ariana. Leoche, Alba, bueno, queres acaba de apuntar esta, si queres. Vouche ler a que plantexa Mónica, que non ten micro, polo chat, e dice: gustaríame saber a túa opinión. En Galicia pareceme que máis que ameazar políticas de igualdade que xa funcionan, podería ser que influísen no goberno para que non se emprendesen a morea de obxectivos que están aínda sen desenvolver, como pode ser a educación afectivo-sexual no ámbito educativo. A súa opinión, gostaríalle saber a túa opinión. Vale, contesto entonces ou... Sí, Alba, bueno, que logo facemos outra ronda. Bueno, mil gracias, Marta, Ariana e Mónica. Creo que están bastante conectados os argumentos. Tes toda a razón, Marta, en que... Pasa que eu creo que expliquemos rápido, pero que a diferencia, claro, como en calqueira tema, ¿no? Na igualdade de xénero, pero tamén en outros, entre Vox, PP e Ciudadanos é unha diferencia de grau, ¿no? Non de natureza. Entón, no caso de PP e Vox, claramente no enfoque pro familia, ¿no? Na incorporación de un marco nas políticas de igualdade que se centre na promoción da natalidade, da familia e demais, non teñen moito problema en poñerse de acordo. De feito, o primeiro acordo entre PP e Vox para a investidura de Moreno en Andalucía incorporaba unha lei para apoio das mulleres embarazadas, por exemplo, un clásico, ¿no? Que está en todas as comunidades autónomas gobernadas polo Partido Popular, ¿no? Se non houve cambio de goberno, como en Baleares ou así, ou en Valencia, esas leis están vigentes, incluída Galicia. Entón, é unha cuestión de diferenciación de matiz, ¿no? Hai elementos onde a distancia entre Vox e Ciudadanos é relativamente grande, por exemplo, como o concepto de familia, ¿no? Que no caso de Ciudadanos é máis amplo, non se restringe só a familia heteronormativa. E co caso de PP, eu creo que o elemento onde a distancia é bastante máis grande no que se refire á violencia. Por iso é un tema que eu creo que para Vox é tan relevante, porque aí, tanto cando se fan análisis en quisas e demais, e se explora a opinión pública, como cando se analizan as políticas dos partidos, pode ser o issue, o tema onde están máis próximos, ou onde estaban máis próximos. E eu creo que por iso Vox pon aí a diana, nesa concepto de violencia de xénero versus a violencia intrafamiliar, onde a violencia contra as mulleres non ten ninguna especificidade, nin ten nada que ver coas desigualdades. Entón, difícil esa diferenciación porque é de matiz, de grado, e no caso de Galicia non é tan especial o que fai Feijóo co que faría o PP noutros contextos, pero creo que Vox fai un esforzo por diferenciarse, ainda que sexa só no plano discursivo, pero intenta mostrar como PP e Ciudadanos teñen unha abordaxe do establishment, do consenso progre, da dictadura progre. A pregunta de Ariana, cara onde vai ir o Partido Popular? Moi difícil, non teño resposta. Susto puse nesa diapositiva que a estrategia de Vox ata agora era influencia nas políticas, e non buscar estar representado no goberno,
y vin hai 15 minutos antes de empezar que se casi medio ofrecen, ¿no?, para ser socios de goberno co PP na Comunidade de Madrid. Entonces, este é un tema excesivamente vivo, ¿no?, como se van a mover aí as diferentes pezas e se o PP vai a levar anclas, ¿no?, e se vai a abandonar ese mini viaxe ao centro e vai a volver a distanciarse de Ciudadanos. Non tería resposta. O que é seguro é que Vox vai a coller o tema da igualdade de xénero como un elemento fundamental nese proceso. Vamos, eso non teño ningunha dúbida. E, Mónica, as ameazas para o que se poida facer nun futuro. Eu creo que eso conecta con esas análisis que eu decía que ainda hai moi poquiñas, ¿no?, que eran a influencia no funcionamento das institucións e como se empeza a ver que a igualdade de xénero se volve un tema incómodo, ¿no?, e como pode determinar non só que se fagan cousas hacia un sentido máis conservador, sino que se deixen de facer, ¿no?, por medo a que se levanten debates e eso, que haxa moito ruído na institución, en medios e en redes, o que se poida deixar de discutir, ¿no? Eu creo que eso é interesante e o ambiente hostil que xeneran. Eu creo que se se analizara espacios como a Comisión de Igualdade do Parlamento Español, probablemente teríamos conclusións bastante similares ou as dificultades que vai haber agora para que este tema se debata e se aborde con certa tranquilidade. Ui, perdón, estaba outra vez sin audio. Moitas gracias. Marta, quedouche a mão levantada ou queres volver a intervir? Non, xa lle din as gracias a Alba, non, grazas. Vou na quitar, vale? Vale. Grazas. A ver, alguén máis quere intervir? Facer algunha pregunta? Sí, bo día. Bueno, en primeiro lugar, moitas grazas, tamén me gustou moito a intervención. Eu que non son do campo de políticas, queríache preguntar sobre posibles estrategias que se poidan seguir para combater este contaxio do que falabas, pero xa non a nivel político, de partidos políticos, senón incluso para a cidadanía, para combater ese populismo que tanto caracteriza este tipo de partidos. Gracias, Lucía. Alguén máis quere preguntar algo? Non? Bueno, pois esta ya Lucía, sí. Outra pregunta, gracias, Lucía, queda para moito debate, ¿no?, que facer. Claramente, un elemento fundamental é a reacción dos outros partidos, ¿no?, ata que punto son capaces de manter un pouco o rumbo e un elemento fundamental, ainda que poida alimentar os seus discursos e demais, é que ese movimento feminista que estaba, ¿no?, tan forte pre-pandemia, eu creo que continúe aí, ¿no?, facendo de dique de contención. Evidentemente, dalles forza en termos de presentarse como víctimas, ¿no?, da situación, pero á vez, en termos sociais, é moi relevante. A mí un análise que estou esperando, vamos, como auga de maio poder ler, que é a de Banduiza. Ela fixo unha enquisa panel donde fixo unha fotografía post-folga de 2018 e outra post-entrada de Vox no Parlamento Español. E viu como as actitudes sexistas diminuían un montón despois da folga, como eso tivo un efecto na cidadanía, ¿no?, de concienciación, ¿no?, de reacción, e como o fenómeno inverso se produce cando Vox se fai potente, ¿no?, no espacio institucional, pero claro, nos medios e en todo o demais. Entón, que o movimento feminista sexa capaz de manter o pulso vai ser moi importante para que as actitudes sociais que ata agora tamén aguantaron as políticas de igualdade non cambien, ¿no?, e non volvamos a unha situación onde se cuestionen de maneira aberta. Nese sentido é importante tamén a parte que ten que ver co movimento, coa sociedade e demais. Moi ben, moitas gracias, Alba. Alguén máis quere facer algunha preguntiña? Pois entonces eu creo que case o deixamos aquí, son as
A ver, alguén? Lucía? É que non poido ver ao mesmo tempo. Vale, Bueno, vale. a min é que, perdón, é que eu teño tanta na cabeza neste momento, creo que se poderían abrir tantos debates. Moitas gracias, Alba, porque está claro que coa intervención súrdenos un montón de preguntas de o papel popular xoga, non? Aquí en Galicia, que eu creo que como é hexemónico na dereita, pode xogar a ser centro-dereita, incluso centro co BNG unha lei de igualdade de trato, a aprobar a lei, non, que todos sabemos, a lei de familia, non, cando iba da man do foro da familia, creo que iso tamén está moi vinculado con algo que falaches. Eu penso que Vox ahora é o que está máis vinculado ao foro da familia, faite oír ou hazte oír, e que igual ese vínculo se perdeu máis co PP e probablemente eso explicaría moito, non? Pero creo que tamén isto seguramente cambie si o tema o iso de xénero pasa a estar en Galicia directamente na senda política, que eu creo que salvo nas datas concretas, nunca estuvo politizado na senda política, nunca tuvo unha relevancia moi significativa na senda política do PP. Entón, eso lle sacou peso. Entón, seguramente sería moi interesante facer un estudio de gobernos do PP con Vox, porque agora o que fixestes foi Andalucía, pero mellor do gobernos do PP, non só o PP, pero sin Vox, non? Como aliado de goberno. Quizáis aí sería interesante ver que está pasando en esas comunidades autónomas. Se pasa o mesmo que en Galicia ou non. Non sei se o tedes testado xa algo así ou non. Non temos nada comparado e, bueno, ahora con este novo reajuste non sei como quedará, pero incluso hai casos como Castilla y León donde están Ciudadanos y PP solamente, o sea que o contexto español dá para facer unha análise comparada espectacular. Sí, espectacular, sí. Gracias, Tita. Vexo que se está animando a raíz da intervención tamén de Tita, creo que se está animando aquí. Claro, eu non creo que sean só preguntas, sino tamén debate e reflexións, porque é un tema... Leo o que aparece no chat. Blanca Alba dice como beneficia, ata que punto afenda nos feminismos, entre paréntesis, lei trans, a vos. E tamén che dá moitos parabéns, que lle encantou a intervención. Esa sería Blanca. E Belén Lobato dice: eu únicamente quería dar a miña opinión, estou totalmente de acordo cas conclusións da intervención, dende logo, o movemento feminista nos últimos anos non ten unha forza importante, como actor político, xa o poidemos ver co PP, cando se reduciron presupostos ou co aborto. Moitas gracias pola presentación. Sí, a pregunta de Blanca, claro, este é un tema vivo que está abrindo outra, como dices ben, unha fenda e que Vox, se vos fixades, está aproveitando moi ben, ¿no? Está utilizando, bueno, que sí que leo as comparecencias moito da Comisión de Igualdade do Parlamento, unha pregunta constante a Irene Montero é que é unha mujer, ¿no? O sea, están utilizando esta división dentro do goberno sobre o concepto muller, ¿no? A conceptualización da lei trans como autodeterminación de xénero e demais, para de novo intentar resquebrajar consensos, ¿no? Están utilizando moi ben, non perden oportunidade nunca, ¿no? Cando se trata destos temas e sen dúbida este vai ser outro elemento que van a utilizar. Así que vai ser moi interesante tamén ver o movemento feminista, as reaccións e como se xestiona, ¿no? Este novo contexto co que Vox representa, con a clara oposición que vai a exercer a esta lei trans e as leis que xa existen. Por suposto que un objetivo vai ser derogar as leis existentes nas autonomías, por exemplo. Bueno. Algunha pregunta máis? Ou algunha opinión máis?
Bueno, entonces, Alba, se che parece, pechamos ou queres engadir tú algunha cousiña máis? Nada, moitas gracias a todas as persoas por asistir e que, bueno, que espero que abrira, ¿no?, interese e que surdiran novas preguntas e que daqui, pues, o tema da dereita radical e o xénero se faga, bueno, máis relevante para o debate tamén político e académico. Bueno, pois volver a darche a ti as gracias por, bueno, polo esforzo que sei que fixeches no marco de todo o traballo que tes, por estar... Gracias, Alba. Nada, vos. E nada, antes de pechar, simplemente lembrarvos, como decía ao inicio, que seguimos, que temos dúas sesións máis programadas. A próxima vai a ser o 15 de abril, a cargo de Marta Fraile, que tamén, bueno, eu creo que facer unha intervención moi interesante sobre as implicacións do xénero na implicación en política, non? De como influi o xénero na implicación en política. E, bueno, animo vos a todas e todas a que vos apuntedes tamén e que poidamos seguir debatindo neste espazo. E, si tal, pois xa nos despedimos. Colgaremos tamén esta intervención na páxina web, por si queredes volver a ela ou a queredes difundir ou bueno, eso, ou enviar a alguén que pensedes que pode ter interese. E nada, hasta loguiño, entón. Un placer. Gracias, chao. Hasta logo, Chao. hasta a próxima. Chao. Grabación inicial. Aquí depende de la grabación.